Bos días a todas e a todos. Hoxe concluímos o ciclo do seminario de Instagram deste curso cunha convidada de luxo que a mí me dá moita alegría presentaros, a investigadora María José Enríquez, que xa lle pregunto que queremos decir Majo. Majo é doutora en Engenharia da Universidade de Compostela, coa tese Mobilidade dos Dereitos da Propiedade da Terra en Galicia, unha aproximación cuantitativa e cualitativa. É especialista en sistemas de información xeográfica e gestión sustentable da terra e do territorio. Os seus ámbitos de traballo son tamén os sistemas de gobernanza, xestión e administración de terras e o desenvolvemento rural. Ten tamén formación en xestión social, deseño de procesos participativos. En esa línea ten traballado como facilitadora e técnica de intervención comunitaria en distintos proxectos. E hoxe vai nos falar dun aspecto da súa investigación nunha presentación que leva por título a mobilidade dos dereitos de propiedade de terras rústicas en Galicia, análise das estruturas de gobernanza. Como sempre, vamos ter unha primeira parte na que ela nos expón o seu traballo en alrededor de 45-50 minutos, e nunha segunda parte xa poñemos en común ideas e cuestións. Agradecemos a vosa presencia, agradecer moito a ela a súa presencia, o seu traballo e a súa mirada inteligente, complexa e valente, da que temos moito que aprender e que hoxe é quizás máis necesaria que a mí. Así que moitas gracias a todos e xa vos deixo con ela. Gracias. Bueno, gracias a todos por estar aquí. Gracias a Instagram tamén por terme convidado a formar parte dos seminarios. E, bueno, gracias a Alba tamén por as palabras que me acaba de botar, que, bueno, ruborizan así, un xisquiño. Gracias. E cando digo gracias a Instagram, digo nun sentido moi amplio, porque antes cando estaba preparando isto, era como que me facía moita ilusión estar hoxe aquí, porque sempre que me encontraba no camiño con Instagram, pois sempre foi como unha fonte de oxígeno para mí e despertou así como chispazos destes de aprendizaxe e de reflexión, así que, bueno, emocioname un pouco estar hoxe aquí. E, bueno, vamos a falar, o título houbera o cambiado por algo igual un chisco máis creativo, pero no momento en que o puxen era como... Foi, creo que a 2 ou 3 días de defender a miña tese e era como, isto vai que necesito así como descansar, non? E vou a falar da mobilidade de terras e, en particular, unha análise institucional, a análise das estruturas de gobernanza. É un dos capítulos da miña tese, tamén é un dos capítulos máis complexos e creo que é un dos que, bueno, máis necesito seguir camiñando. Así que, bueno, gustaríame que formases tamén parte dese camiño. É unha análise institucional, vale, esta é a primeira diapositiva. As diapositivas non teñen así moito contido, pero son para eu acordarme do que teño que ou quero dicir. Non vou a contar nada novo, polo menos para aquelas persoas que en verdade leen ou teñen inquietudes sobre o mundo rural e son asiduas a foros sobre a terra, que é un tema moi recurrente, está moi tratada a mobilidade en moitos ámbitos, aínda que non de xeito explícito, pero dun xeito ou outro sempre aparece, non? Pola particularidade da estrutura da propiedade da terra en Galicia. Entón, é moi difícil decir algo novo porque hai moito dito, entón eu non teño esa pretensión e quizás a miña pretensión nestes poucos minutos que teño agora e tamén nas horas dedicadas no pasado, era darlle certa estrutura, ou polo menos unha estrutura analítica. E ese é un pouco o objetivo de hoxe. Vale, para iso o primeiro que necesitaba era un marco teórico, e dado que a pretensión era facer unha análise institucional, a nova economía institucional era un marco idóneo. En parte tamén porque este marco teórico, en particular o de Williamson, que foi un autor que se dedicou a traballar sobre todo a gobernanza dende o punto de vista das empresas, foi trasladado á análise da mobilidade de terra polos dous meus principais referentes, que foron Annette Harrelman e Violeta Dirimanova, que estudiaron os mercados de terra en rexións de alta fragmentación da propiedade, en Polonia e en Bulgaria.
pero a hora de manexar este esquema tal cual, que consta de 4 niveis, un primeiro, un nivel macro de base social, outro que se refire ás institucións formais e despois outro que xa se pode aplicar especificamente a moitos ámbitos, neste caso a mobilidade de terras, que fala das estruturas de gobernanza e os mecanismos de coordinación, son un bloque que vai sempre pegado, e despois as transaccións. As transaccións é quizás a forma máis pragmática e máis inmediata de analizar a mobilidade, construir indicadores. A hora de utilizar este marco, tanto nos resultados dos traballos destes dous referentes como a hora de reflexionar nos dereitos de propiedade da terra particularmente, encontrábame con algunhas limitacións. Entre estas limitacións estaban que, vale, cando pensamos en dereitos de propiedade da terra e de diagnosticar a mobilidade, o gran paquete de referencias bibliográficas fala dos sistemas de administración de terras. Entón, podemos falar de mobilidade de títulos ou podemos falar de mobilidade de dereitos legitimados. Legitimados por que mecanismo? E ante esta pregunta, se optamos polo camiño da mobilidade dos títulos, resulta que as referencias bibliográficas nos levan a que en torno a 20 ou 30 países teñen unha cobertura de sistemas catastrais e de titulación de terras completa, 297 que sí, é dicir, un 10%. Que pasaría no resto? Non hai mobilidade de terras? E despois outra cifra é que en torno a un 30% das terras están registradas e tituladas, é dicir, quedan un 70% de terras que se moven por outro tipo de vías. As vías é o dereito constitucionario. E son os dereitos de propiedade legitimados pola vía constitucionaria. Que pasaba entón aquí? Que as institucións son eminentemente formais. Si lemos a Williamson, tamén temos que ler en contraposición, tamén temos que ler a Granovetter, que foi un dos seus grandes críticos, que era un sociólogo, que decía que este esquema de Williamson estaba moi subsocializado. E se pensamos de Inglaterra particularmente, os traballos de Ostrom, que aquí no meu tribunal, David, a frase creo que foi menos Williamson e máis Ostrom, que me quedou gravada. E de feito deu-me moito que reflexionar, e sobre todo porque en toda a miña revisión bibliográfica non me encontrara tanto a Ostrom como a Williamson, e cheguei á conclusión de que foi porque, claro, todo versaba sobre a mobilidade dos dereitos de propiedade da terra privada. Que pasa? Que cando asumimos que os dereitos da propiedade poden estar legitimados constitucionalmente, hai que engadir un segundo nivel. E isto foi o que fixen, non só o fixen eu, sino que previamente, logo de rematar o seu traballo, tamén o fixo Annette Harrington, para referirse a un contexto subinstitucional. Particularmente as regras subinstitucionais, que son regras, non regras explícitas, sino lóxicas que poden ser explícitas ou implícitas que existen nunha determinada comunidade. Logo retomarei a palabra comunidade de novo. Pero ademais, a terra ten unhas particularidades que non teñen outro tipo de recursos que poden ser máis entendidos ou analizados dende a gobernanza da empresa. A máis obvia ou a máis evidente é que é un recurso físico e que non só hai dereitos sobre elas, sino que tamén hai responsabilidades de xestión sobre elas. Entón, no esquema, engadín estes dous apartados. Este será un marco teórico, que se o vemos de xeito xeral, síntome un pouco así como atada, creo que me vou a rever con o vosso permiso, non sei se pola cámara, bueno, igual deberá quedarme así. Se vamos a estudiar as estruturas de gobernanza, debemos estudiar, seguindo o esquema dun xeito moi estricto, o contexto institucional, institucións formais, integración social ou institucións informais, en la que a minha palabra informal ráscame moito, un contexto subinstitucional e despois as características do recurso terra, que dependendo de cada rexión vai a ter unhas particularidades. Si falamos da rexión de Galicia, isto me levou a revisar unha serie de aspectos que están vinculados cun código de cores, non? As características do recurso terras é a fragmentación do parcelario galego como a principal característica do noso terrazo,
as características dos axentes e tamén o uso que se fai dese recurso se virá determinado polo cambio demográfico e o abandono do uso agrario en Galicia. E despois hai un segundo apartado aí sobre como se aproveitan, que é a importancia histórica dos réximes de tenza indirecta. Aquí gustaríame facer un pequeno paréntese, porque, bueno, neste apartado revisei o traballo, un dos primeiros comezos da revisión deste apartado foi o traballo de Villares e, bueno, os foros. Entón, que despertou ese traballo un chisco en min? E é que tendemos a falar de que a mobilidade de terras en Galicia é baixa, pero incluso se nos vamos tan atrás, e se fala dos foros, tamén existe a figura dos subforos, que era o sistema de cesión que facían os campesiños das súas terras a un terceiro. E hai unha frase de Villares, teño así como varias citas de Villares que as vou soltando moitas veces, e el chegaba a decir que o parcelario se chegaría a triplicar se en verdade fósemos capaces de superpoñer todos os foros e os foros que existían sobre un terrado. E retomando outras das citas que se me veo agora a mente sobre a fragmentación da terra tamén de Villares, que el sempre apoño e sempre, de feito, en algúns dos meus artigos sempre está, e que cando falamos de fragmentación da propiedade da terra moitas veces é máis alarmante, non recordo as súas palabras exactas, pero é como máis alarmante se o comparamos con outras rexións de España ou incluso de Europa en termos de balances económicos, como se o vemos dende a nosa óptica, non? E de como a propiedade en verdade limita os tipos de produción, porque en verdade saímos aí fora e vemos unha parcela moi pequena que ten ao mellor 2 filas de eucalipto, pero naide se planteou deixala ou non usala por eso, sino como que é algo que, bueno, xa forma parte da nosa forma de xestión. Vale, volvendo atrás, do contexto substitucional, vale, pois aquí é donde máis me podo enriquecer de vos e donde máis me gustaría tamén profundizar no debate é na xestión constitucionaria dos recursos naturais en Galicia e de todas as figuras do dereito constitucionario que existiron en Galicia, que veñen en realidade a poñer énfase na importancia dese contexto subinstitucional a hora de analizar a terra en xeral, todas as lógicas da terra e particularmente da mobilidade. E por outra parte, a figura da propiedade colectiva da terra, os montes veciñais e o mancomunón, que aquí sí que é onde entra de caixón Ostrom e onde sí que é unha referencia bibliográfica para estas cuestións. Pero, se unha parte dos colectivos son capaces de xestionar con lógicas, arranxos e dinámicas unha parte do territorio, quen nos dice que esas mesmas lógicas e eses mesmos arranxos non son tamén extraspolables a fora do común e tamén entran dentro da propiedade privada e a compañía familiar galega. E xa no nivel macro, e creo que foi un dos traballos tamén así máis arduos, foi revisar o marco normativo sobre a terra en Galicia, os sistemas de administración e xestión de terras, o marco normativo dos arrendamentos, a planificación e a ordenación territorial. Aquí hai un mundo, a pesar da súa corta trayectoria e de que a folla de ruta é moi recente, as directrices de ordenación territorial son moi recentes, e os múltiples instrumentos de xestión. De toda esta revisión bibliográfica saliu unha batería de 50 factores institucionais que foron analizados en base a que? E aquí é onde entran as estruturas de gobernanza. Facendo revisión de como poder facer sistematizar e ser sistemática a hora de analizar a mobilidade de terras dende un punto de vista institucional, encontrei con dous traballos referentes. Un foi nos Países Baixos e outro foi un autor que estudiou o sistema agroalimentario en xeral, non a terra, en Noruega. E facíano catalogando, establecendo categorías ou estructuras de gobernanza. E a cada unha delas asignáballes uns mecanismos. Os grandes mecanismos era o mercado vinculado ao precio, que son aquelas estructuras para as cales se asume que a oferta e a demanda ríxense estrictamente polas lógicas do mercado dende un punto de vista económico. A oferta e a demanda son independentes, actúan conforme os seus intereses e negocian un precio. Un precio que normalmente
dende o punto de vista económico, vai a estar determinado pola cantidade de bens que existan no mercado, que no caso da terra este é limitado. Entón, sería a primeira observación que podemos facer á terra como mercadoría, que é unha palabra horrible tamén. Despois hai un paquete que chaman as estruturas de gobernanza de xerarquías. Enténdense moito mellor se o levamos aos mecanismos. Habrá un paquete de normas ou regulacións, e esta estrutura de gobernanza ben definida por todos aqueles regulamentos ou restriccións que hai a nivel público sobre a mobilidade. Hai moitos países de Europa do Leste, por exemplo, que protexen a mercantilización da terra a axentes estranxeiros, tanto empresas como incluso axentes privados, que non entren a mercados de terras nacionais. Esa sería unha estrutura de gobernanza que regularía a mobilidade nese ámbito. E por outra parte, e esta figura é moi interesante porque en Galicia sí que a temos desenvolta, é na medida en que dende o sector público se establecen determinados mecanismos para favorecer a mobilidade. E isto tamén vai combinado con leis que a dirixen nunha determinada dirección. Non sei se podedes estar pensando no Banco de Terras, por exemplo, é un instrumento público que pode ser moi determinante ou pode ser unha estrutura de gobernanza moi determinante a hora de analizar a mobilidade de terras en Galicia ou en calquera outra región. Pero, cando nos referimos a xerarquías de normas ou regulación, referímonos a esta, ou refírome a esta. E despois aquí hai un de supervisión e integración que na tese fíxeno de forma conxunta, pero xa pasado un tempo e decantado optei por separalo porque representa cousas diferentes. E con integración refírome a integración nun órgano de decisión. Por exemplo, unha cooperativa que entre os seus obxectivos é reorganizar os dereitos da propiedade. E os de supervisión veñen moi determinados pola parcería, que en Estados Unidos é un mecanismo moi potente. E é que unha das persoas mantén o poder de decisión sobre eso. Se moven os dereitos, pero a potestade de decisión sobre o uso e sobre melloras se mantén nunha persoa. E aquí eu inicialmente establecí o paralelismo non sobre as parcerías particularmente, sino a mellor sobre a expresión, sobre as terras levadas. En que medida alguén cede as súas terras ou alguén para que ellas leve, pero ele sigue controlando o tipo de uso, como se xestiona, o tipo de prácticas e demais. E despois as redes estratégicas. Aquí tamén os separei en dous, e son redes de cooperación, pero distinguimos dous tipos. A parte de estratégicas, que estaría moito máis vinculada, quizáis, coa parte da gobernanza da empresa del ser lido a Williamson, que son acordos fundamentalmente relacionais, pero con un fin estratégico, con un fin productivo. É dicir, se pensamos desde o punto de vista dun empresario que compra inputs ou subcontrata determinadas produccións, acaba facendo mellor con unha persoa porque xa o leva facendo moito tempo e porque xa sabe que necesidades ten. Se o levamos á terra, pode ser aquelas redes que fan uso da confianza no ámbito da mobilidade de terras ou noutros ámbitos da vida cotiá, pero que seguen unhas lógicas. E aquí pode ser un plan productivo ou pode ser a propia reorganización. E por outra parte están as redes comunitarias. E aquí poño unha señal de risco, porque sempre que vin o meu documento ou este capítulo a ler a alguén, sempre me devolvían como cuestionando a palabra comunitaria. E isto tamén o quería trasladar un pouco a vos e tamén traelo ao debate. E é que en que medida se usamos a palabra comunitaria en Galicia nos leva a unha época pasada e todos o asociamos con unha serie de lógicas ou dinámicas moi idealizadas ou moi utópicas. E claro, eu aferraba moito a esta palabra porque eu procedo do rural e se facía a investigación dende a miña propia perspectiva, que isto foi algo que me costou tamén moito, non? Salir da miña propia experiencia e desvencellarme de todas esas visións, de ver como en verdade se recurrimos a esas formas de cesión máis reguladas por acordos de confianza. Dentro desas lógicas dunha aldea, por exemplo, tamén están os conflictos, pero tamén está o feito de que ese trazado de relacións non necesariamente idílicas, sino tamén conflictivas,
determinan o nivel de competencia e o grado de competencia que hai. E, sobre todo, amortigua o mecanismo dos prezos. Vale, aquí fago un pequeno paréntesis e a miña tese levaba por título a mobilidade de terras, que en realidade temos un marco normativo que fala da mobilidade de terras, pero no propio marco non existe unha definición de mobilidade. Entón, por que me decantei pola mobilidade e non polo mercado? Vale, en parte por isto, porque a palabra mercado de terras se suele vincular primeiro co mecanismo de prezos e segundo, cos mercados de terras construídos, o que falábamos antes de os títulos, ¿no? De que se entran no mercado e se mobilizan, pois, terras pola canle formar. Cando se temos esta visión máis ampla das estructuras de gobernanza, é máis pertinente, ou eu considero máis pertinente, falar de mobilidade, en parte porque tamén é unha vía para dar entrada a todos estes mecanismos. Vale, retomando agora os 50 factores, que non vos los quería traer aquí, sino que xa fixen como exercicio de hilos vinculado a cada unha das estructuras de gobernanza. Vale, a xerarquía normativa regulamentaria en Galicia está determinada por unha non intervención en xeral, con moitas puntualizacións. Primeiro, a lei de arrendamentos existe unha lei de arrendamentos autonómica, que é moito máis flexible e, de feito, cita literalmente a autonomía das partes contratantes para os arranxos en comparación co marco normativo nacional. É dicir, as formas e as condicións baixo as cales se deben contar os contratos son moito máis abertas aquí que baixo paraguas do marco nacional. E, por outra parte, o IBI de rústica, en particular en Galicia, veuse definindo por políticas de exencións, o cal, non é un mecanismo que actúe conducindo o mercado nunha determinada dirección, ou promovendo, non só dirixindo. E, por outra parte, o que vos comentaba antes, temos un mecanismo por excelencia que formaría parte desta estrutura de gobernanza e que a convertiría no escenario, podería convertila no escenario potencial, que é o Banco de Terras. Non querería xerar moita polémica aquí, sobre todo tendo en conta o grupo do que veño, pero, a efectividade do Banco de Terras na actualidade é moi limitada. Na parte de abaixo, a tese está plagada de